Boas noites, chemos coa información deportiva. O Textil Santa Derina non deu opción ao Boiro Voleibol na Cachada. Os líderes da Superliga 2 impuxeronse por 0-3 nun choque no que os Boirenses nunca baixaron os brazos. Era un partido complicado o que se vivir na xornada oito da Superliga 2 na Cachada pero Boiro Voleibol quería dar a sorpresa e loitar pola vitoria ante o líder do grupo A, o Textil Santanderina. Os cántabros chegaron a cachada cuns números que farían tremer a calquera equipo, seis triunfos, só unha derrota e catro sets cedidos no que vai de temporada. O conxunto de Adrián Alves quería intentalo e amosou unha boa versión sobre o parqué, pero os visitantes deixaron ver a súa condición de líderes para levarse o duelo por 0 a 3, en que os boirenses nunca deixaron de loitar o textil santanderina colleu as primeiras rendas do encontro o 0 a 4 que puido contrarrestar o conxunto local, aínda que non igualalo. Esa foi a tónica que se viu no primeiro set no que os cántabros ian collendo distancias grazas ao seu bo facer e os erros no saque do rotogal, polo que o equipo visitante sumou o seu primeiro punto a favor co 20-25. A igualdade estivo presente no inicio do segundo acto, aínda que os cántabros conseguían manter distancias de un e dous puntos. Dous xogadores do conxunto visitante, Javier Vega e Juan Vázquez, amosaron unha versión moi efectiva para despegarse por fin dos boirenses e pechar este segundo parcial con algo máis de claridade, daza 8-25. O terceiro período comezou co Rotogal mandando no Luminoso por primeira vez no encontro grazas ás boas accións protagonizadas por Juan Quelle e Ariel Mariño que contribuíron para que o seu equipo se puxera o 13-11. Sen embargo, o textil santanderina reaccionou e colapsou a defensa boirense cos seus ataques para pechar o encontro co da 9-25. O boiro voleibol rematou a oitava xornada no oitavo lugar do grupo A tras esta derrota por 0-3. A vindeira fin de semana os xogadores viaxarán a Tenerife onde se verán as caras co Arona Playa Cristianos, quinto clasificado.